e eu vou explicar a miña postura públicamente. A ver, eu só dixen no pleno do día 22 de decembro, eu son partidaria de que haxa unha revisión de postos, unha relación de postos de traballo, porque eu creo que é básica, pero creo que ten que estar ben feita. Esta técnicamente estaba ben feita, evidentemente pagouse a unha empresa especializada, pero o que era, digamos, a parte de era injusta, é dicir, técnicamente está ben feita e pode facerse así, pero despois o contido non estaba ben. Eu manifestei isto en varias ocasións. De feito, a min sí que me chamaron a atención, e tamén yo dixen ao alcalde, as manifestacións del de que pensaban que o meu voto iba a ser a abstención, cando eu, tanto nunha reunión con traballadores presento ao alcalde, dixen directamente que non, o sea, que iba a votar en contra. É dicir, non había... Quero deixar claro que non había opción a malas interpretacións. Dixen que ia a votar en contra. E despois, nunha mesa de negociación cos sindicatos, presente tamén o alcalde e os sindicatos, me levantei porque non estaba de acordo como estaba, bueno, o que se estaba ali tratando e como se estaba tratando. Entón, o meu voto era público. Os traballadores municipais todos e todas sabían cal iba a ser o meu voto e era público. Nós, antes dos plenos, temos comisións informativas, e unha comisión informativa non mas tiven. Unha comisión informativa reservei o meu dereito ao voto, que é distinto. Tamén eu aclarexei ao alcalde no seu momento. Eu non mas tiven. Por unha cousa é a abstención, e outra cousa é que ti reserves o dereito ao voto, que eu explico. O dereito ao voto é que ti non dixo que vas a votar, simplemente que o vas a manifestar o voto no momento do pleno. Tamén advertín a Secretaría e a outros presentes que eu iba a votar en contra días antes e que iba a xustificar o meu voto. Eu non me iba a abster nunca, iba a dicir sí ou non, porque eu creo que a abstención moitas veces é a vía non mollarte, é a cobardía. Creo que hai temas que son moi importantes nos que ti tens que manifestar unha opinión ou a favor ou en contra, e que o meu voto iba a ser argumentado. De feito, foi así. Foron 4 folios de argumentación que non houbo, non se rebatiron. Convido a todos e a todas que vexan o pleno. E, xa digo, eu argumentei-no. E tamén quero clarexar, que tamén se me acusou, de que eu non fura a última mesa de negociación, que efectivamente non fun, porque para que levanteime na anterior iba a ser o mesmo, foi unha mesa a parte informativa cos sindicatos, e se me di que eu non tiña toda a información. Iso non é certo. A miña argumentación de 4 folios baseábase na lectura exhaustiva do texto que se iba a aprobar. Entón, evidentemente, eu vou falar do texto que se vai a aprobar. E saquei moitos flecos que sigo dicindo non se me rebatiu o que eu manifestei. E hai máis, hai máis. Entonces, non podo aprobar un texto que afecta aos meus traballadores, e digo meus, que non son da miña propiedade, pero están traballando comigo man a man, e pareceme injusto, non todos os postos, pero hai postos moi injustamente tratados. Funcións que non se recollen, que se están a facer na actualidade, e eu, sinceramente, por valores persoais, e se eu, en vez de ser a concelleira, houbera estado sentada no sitio de algún traballador, a mí non me houbese gustado que a miña, vou entrecomillar, xefa, me fixese iso.